Julio Mariño, en calidade de coordinador e máximo responsable do torneo de fútbol base celebrado hai un par de semanas na Pobra, era o encargado de realizar a entrega do talón, por valor duns 6.000 euros, á Asociación Española contra o Cancro. Este era o fin solidario deste torneo, conseguir o máximo de fondos posibles para a entidade. Algo que se conseguiu grazas ao esforzo de todos. Por unha banda, as entidades públicas e tamén as privadas, que coas súas aportacións fixeron posible o desenvolvemento do torneo, pero especialmente os colaboradores da organización, un grupo de voluntarios en os cales sería tamén imposible poder desenvolvelo. Gracias aos patrocinadores principalmente, que nun número de 120 empresas que aportaron o que cada empresa pudo poñer, gracias á hostelería, gracias ao pequeno comercio de AN, aos empresarios do Polígono, a Asociación de Empresarios, Secretaría Xeral do Porto, a Federación Galega, moi especialmente aos meus colaboradores, ao meu equipo, porque está claro que sin eles non podría leválo a cabo. Foi un traballo de un equipo, e que durante 2 días foi un torneo que hubo cantidad de xente. Eu estimo que sobre as 3.000 personas se quedaron pola zona da Pobra e por extensión a Arousa Norte, o que repercuteu que todos os hoteles deste padrón hasta a Ribeira estuveran cheos, restaurantes, e creo que foi un éxito. E máis, en este caso, por o fin solidario, como era recaudar canto máis para a Asociación do Cáncer, cada cantidad que vamos a facer entrega, o que lle fixemos, creo que se pode dicir que foi un éxito total o torneo. Dende a delegación local da Asociación Española contra o Cancro, agradeceuse o xesto, que lle permitirá á entidade poder seguir desenvolvendo diversos proxectos de investigación contra esta enfermidade. O noso máis sincero agradecemento porque, sobre todo a Julio, por pensar en nós para como beneficiario, non, da recaudación deste torneo, dar as gracias a todas as persoas que participaron como voluntarios, ao Concello da Pobra, ás asociacións de empresarios, e, pola nosa banda decir que é unha aportación moi importante porque unha das nosas principais funcións é a investigación, e estes 6.000 euros van vir como auga de mallo para continuar cos nosos proxectos e tamén para todo o tema da prevención. Apenas unhas semanas despois da celebración do torneo, a organización xa se pon máis á obra a traballar nunha nova convocatoria para o ano que ven, pois no traballo está o éxito final.